se acachou. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscaremos. Ei, de onde sairán todas as palabras para facer os libros? Pois sairán da boca, non? Pois eu penso que están nos lápis. Tendes moita imaginación. Supoño que por iso vos elexiron para vir esta misión. Pois se temos tanta imaginación, por que non escribimos nós un libro? Ah, boa idea. Pero onde están as palabras? Eu teño moitos lápis. Fiuncho, cos lápis escríbese, pero non están aí. Están no dicionario. Onde temos o dicionario de galego, Pencas? Está na sala de máquinas. Vai buscalo. Sería divertido facernos pequeniños e entrar no dicionario para xogar coas palabras. Coa vosa imaginación e coa axuda do meu corno, intentaremos entrar. Ben, fantástico. Concentradevos todos para que Merliño nos teletransporte. Tendes que recitar o abecedario mentres uso o corno. Vou practicar. A, M, E... Uncho, pero non é así, oh. A, B, C, D, E, F, A, B, C, D, E... Cantas letras e palabras distintas. Con todas estas palabras podemos escribir milleiros de libros. Pero non só coas palabras. Fai falla moita imaginación para facelo. Veña, collamos todas as palabras que necesitamos para escribir un libro cheo da imaginación. Mirade, eu teño estas. Pelendre, fisgua, xoaniña. Pois eu collín esta. Zoupar, faltriqueira e alecrín. Veña, poñámolas todas xuntas para ver o libro que sai. Pelendre, fisgua, xoaniña, zoupar, faldriqueira, alecrín. Eu non entendo nada do conto. Os libros non se fan así. Pois nós collemos palabras do dicionario como ti dixeches. Hai que coller palabras que saibamos o que significan. E usar os artigos, as vírgulas, os puntos. Pero así é moi difícil. Con razón dixeches que facía falta moita imaginación. Non é tan complicado. Se vos dou unhas clases de lingua, axiña comezaredes a escribir contos en galego. Ben! E cheos de imaginación. Ben, comezamos as clases. Estou desexando aprender. A, B, C, D, E, F. Que interesante foi a clase de lingua. Pronto poderemos escribir os nosos libros. E Silida poderá contarlles a todos os nenos e nenas os nosos contos. Vou meter na computadora este conto que atopamos no dicionario e así fixámonos como non lo conta Lida e tamén podemos aprender a contalos. Ai, esta aventura de hoxe gustoume máis que outras. Por qué? Porque aprender cousas é a máis divertida das aventuras. Título: O lápis de Rosalía. Autor: Antón Cortizas. Ilustracións: Margarita Menéndez. Editorial: Edicións SM. O lápis de Rosalía mercoulle o seu pai a un moinante que andaba vendendo de feira en feira. E levaba lápis, gomas de borrar, revistas atrasadas, cadernos, pelotas de ping-pong e tamén churros. Era un lápis verde como a erva e redondo como unha onda de mar. E todo ao longo levaba escrito esta frase: lápis especial para nenas de 6 anos. E como Rosalía tiña 6 anos e ademais estaba aprendendo a ler e a escribir na escola, pois seu pai comproullo.
O primeiro día que Rosalía levou o lápis á escola, afiouno con moito cuidado, porque como era a primeira vez que o lápis era afiado, tamén se mareaba un pouco. E na labra que lle quitoulle un anaquiño da primeira palabra. E no canto de poñer lápis especial para nenas de 6 anos, acabou poñendo pis especial para nenas de 6 anos, porque o lá marchoulle coa labra. Aquel día, a profesora mandoulle a todos os nenos copiar unha frase no seu caderno. E a frase dicía así: a rosa rusa morre coa risa. Que risa me dá esa rosa? E Rosalía copiou aquelas palabras todas con moito cuidado. E unha vez que tiña rematado de copialas, díxolle a profesora que as lese en alto para que escoitasen todos os compañeiros. Pero como Rosalía aínda non sabía ler moi ben, tivo que facelo con moito cuidado. E dicía: o mar está cheo de estrelas. A profesora quedou moi sorprendida. Esa non foi a frase que eu che mandei escribir, Rosalía. E Rosalía tamén, porque esa non fora a frase que ela escribira. Pois non sei, profesora, será que o meu lápis escribe o que lle dá a gana. E a profesora, moi seria, agarrou o lápis e dixo: vou vos demostrar a todos que o lápis de Rosalía escribe o que eu lle mando. E agarrou un folio e díxolles: vou escribir esta frase. Toma, Timoteo, o teu té. Tomo té en 3 tazas. E alá se puxo a escribir no folio. E cando rematou, díxolle a Rosalía: e agora, Rosalía, colles e lelo en alto para que escoiten todos os teus compañeiros. E Rosalía agarrou a folla e puxose a ler con moito medo, porque o que ali poñía era: non me gusta escribir parvadas. E desta volta, a profesora sí que se enfadou moitísimo. E díxolle: a ver, déixame ver aquí esa folla. E agarrouna. E quedou moi sorprendida, porque o que estaba ali escrito era iso: non me gusta escribir parvadas. Entón foi cando a profesora tivo que recoñecer que Rosalía tiña un lápis que efectivamente escribía o que a él lle daba a gana. Tioncho, non esteas enfadado, tes un sorriso especial, nunca querrás como é obrigado, pero é o mellor piloto espacial. Querede facerme traballar, pero a min gustame xogar. Facer cousas divertidas a cachón, aventuras con moita paixón. Tioncho, non esteas enfadado, tes un sorriso especial, nunca querrás como é obrigado, pero é o mellor piloto espacial. Agora xa non me enfado, cos libros estou emocionado. Lendo con moita atención, medraranos a imaginación. Tioncho, non esteas enfadado, tens un sorriso especial, nunca querrás como é obrigado, pero é o mellor piloto espacial. Recoiro co pó de estrelas, oh.